A concentración parcelaria de Briallos comeza a ver a luz ao final do túnel. Os máis de 600 veciños afectados recibiron hoxe en Portas os títulos provisionais dos seus novos terreos. Hoxe estamos lle dando un golpiño máis á parcelaria, concentración parcelaria. É verdade que personalmente estou moi contento de que se lle dea un golpe máis. Estamos entregando as fichas provisionales das parcelas, que, bueno, por ahora son provisionales, pero os veciños pois están moi contentos de ver que isto lle vai pa diante e que queda menos, vaya. A superficie parcelaria é de máis de 300 hectáreas e estaba dividida en 3.123 leiras, que pasarán a ser alrededor de 900. Todos os veciños desta parroquia tiñamos moitas fincas na parroquia, entonces esas fincas estánse agrupando. Por exemplo, eu que debía de ter 5 ou 6, ou a miña familia, ou 10, non sei, e, bueno, pois agora quedarán nos 3. Entonces van a ser parcelas máis grandes. A concentración parcelaria en Portas leva máis de 20 anos reclamándose e para o alcalde a solución chega tarde dende o punto de vista empresarial. Eu son dos que digo que a concentración parcelaria como tal xa chega tarde desde o punto de vista empresarial para traballar a terra. Pero sempre, de todas maneiras, é máis fácil xuntalas, porque eu algunha vez que fun á feira de Silleda vin aqueles tratores que levaban 10 arados diante e outros 10 detrás. Eu quedei asustado, eu teño fincas que non entra ningún trator pequeno, que lle ten que pisar a do veciño. Entonces, desde o punto de vista para traballalas, é infinitamente máis rentable, non cabe duda. A veciñanza terá agora un mes para revisar as súas parcelas e presentar as alegacións que consideran oportunas.